A suba do prezo do combustible supón un novo pau para o sector pesqueiro que leva meses encadeando perdas tras un inverno moi complicado para a flota. Que estamos falando xa dun 45% de subida do precio, non? Xa antes nos costaba traballo, xa tiñamos uns precios altos no tema do combustible, tanto o gasoil como a gasolina, e agora casi está o doble. Hai sitios que está a €1, a €1,10, a €1,15, a 98, depende da zona que sea, pero máis ou menos todo na mesma escalada, non? E isto con ideas de seguir subindo. Eso para a flota, principalmente para a artesanal, para todas en general, porque estamos falando que as flotas de litoral e de altura, gran altura, se gastan moitos miles de litros, non? Pero que a flota máis pequena, a flota artesanal, pois é a que menos ten, a que menos porcentaje ten para facer unha empresa viable, pois eso repercute moitísimo, non? Ainda que fai menos combustible, pero ten moitísimo máis gastos que repercutir porque non ten moita variación, non? Dende a Federación Galega de Confrarías demandan ao Goberno axudas directas ao combustible, como xa teñen comprometido con outros sectores. Xa levamos tendo reunións para solicitarlo, levamos solicitando tamén, non? Ayer mismo se reuniu o ministro ca Secretaria General de Pesca e en esa reunión estuvo o presidente da Federación Nacional de Cofradías, Basilio, estuvo o Cepesca, Javier Gará, estuvo tamén o Pramar, o da Acuicultura, e, bueno, se lle trasladou todo canto nós vinimos reclamando e se lle pode pedir. O goberno vai moi lento, vai moi atrasado en este aspecto, sacando outros países xa levan semanas que xa sacaron axudas para o tema, principalmente directas para o tema do combustible, xa levan unha rebaixa de 25 e 30 céntimos, cando nós estamos ainda sin co mismo e subindo ainda o precio, non? Xunto coas axudas directas ao combustible reclaman tamén outras medidas como a rebaixa do IVA do peixe ou bonificacións nas cotas da Seguridade Social para manter a rendibilidade do sector.